O venres ás 8 da tarde dará comezo na praza do Centro Social de Boiro o acto de homenaxe a Antonio Seoane, boirense fusilado polo réxime franquista en 1948. Antonio Seoane foi un boirense que morreu a mans dos franquistas durante os comezos da represión franquista en 1948. O Día da Galiza Mártir é un día que conmemora a morte de Alexandre Bóveda. Alexandre Bóveda morreu no ano 1936, precisamente o 17 de agosto, e todos os anos, en memoria de aquela xente que foi reprimida durante o que foi a dictadura franquista, pois se celebra este día, sobre todo con ese motivo, o motivo de non olvidar o que pasou, de recordar a nosa historia, porque soamente acordándonos do que é a nosa historia, solamente facendo memoria, podemos construir un futuro realmente social e realmente democrático. O acto contará coa intervención dos deputados Eva Solla e Antón Sánchez, o expresidente da Real Academia Galega Xesús Alonso Montero e Manolo Peñarrei, presidente de honra do Partido Comunista de Galicia. Dende Boiro Novo decidiron organizar este acto ante a falla dunha convocatoria oficial por parte do Concello, o que instan a conmemorar o Día da Galiza Mártir. E pensamos que é un acto que deberían ter feito, que deberían facer as autoridades, pois como recoñecemento a súa loita pola democracia e as liberdades, pedindo exactamente iso. Esta mañán pois entregamos un escrito no Concello, pois iso, instando ao goberno local, ao alcalde, pois que este tipo de actos pois corran a cargo do Concello, das autoridades.